Cada ano por estas datas Lalín enchese de xente ansiosa por probar o seu cocido. O cheiro a chourizo, cachucha, orella, grelo e tamén a filloas recén feitas anima a toda a Galicia a achegarse ata Odeza para celebrar a súa xa veterana feira. Foi en 1969 cando comezou esta tradición gastronómico festiva que é de interese turístico galego, nacional e tamén internacional. Non hai mellor maneira de prepararse para o entroido que quentar o bandullo cun prato calórico e moi nutritivo. De feito, dende finais dos 80, a organización fichou para os desfiles grupos de brasileiras que claramente antes de bailar semiéspidas polas rúas lalinenses comeran cocido para aturar o frío. A Feira do Cocido é un motor económico para a comarca, pero é moito máis. É unha festa que se vive en familia e amigos. E como vos galegos, gústanos invitar a xente nova e introducila nesta tradición. E aí entra a figura do comendador, que ten unha misión clara. Todos comprometéronse ante o comendador maior, o alcalde de Lalín, a promocionar o cocido e a comelo unha vez ao ano e a poder ser en compañía do resto dos comendadores. Capa deseñada por Florentino, imposición co cullerón de prata, a cerimonia é seria e a encomenda tamén. Julio Iglesias, María Teresa Campos, Fernando Ónega e a súa filla Sonsoles, Martín Berasategui, Luz Casal, Galloso, todos eles deben presumir desta honra polo mundo adiante. E como dixo María Castro, sen cocido de Lalín sí que non hai paraíso. E falando de embaixadores do cocido, o noso José Luis leva décadas presumindo desta delicia gastronómica. Agora ten embaixada propia no noso plató e nós agradecémolo.